traballar no fin de ano. Que vou estar soa. Que a xente é moi falsa. Que é todo marketing. Que hai moi poucas vacaciones. Que me dan as notas. Ter que encontrarme con esa parte da familia que me cae mal. Moito frío. Son os putos mazapáns. O que máis me gusta do Nadal son os regalos. Estar coas persoas que me importan por primeira vez no ano. Poder baixar con meus amigos a calle. Que fai frío. E que hai vacaciones. Son as teas familiares. Encontrarme con esa parte da familia que sí me cae ben. E que paso ben coa miña familia. O que máis me gusta do Nadal é a cantidad inxente de comida.